A ver, a priori vai a ser algo negativo para nós porque nos está dicindo que os postos de playoff van a estar moi caros, pero bueno, temos que seguir mantendo o obxectivo e intentar chegar ás últimas xornadas con posibilidades de playoff. Pois sí, de momento parece que os números dicen que estamos mellor fora de casa que en casa, pero bueno, sí que tamén é certo que por aquí, pola Seca, xa pasaron dous grandes equipos como son o Burela e o Futsi, e bueno, intentaremos para o próximo fin de semana obter a primeira vitoria na casa. Pois sabemos que é unha pista moi complicada do ano pasado, que de feito perdemos alí, pero encima que se lle une un viaxe largo, un viaxe de 2 vuelos, pero bueno, vamos con mentalidade que temos que traer os 3 puntos para aquí sí ou sí, e intentaremos conseguilos. Sí, bueno, claro, a ver, coa baixa de Emily, que se non é a máis determinante, ou foi a máis determinante da Liga o ano pasado, foi unha das máis determinantes, pero, bueno, siguen tendo unha plantilla moi completa e xogadoras como Vía ou mesmo a porteira Sara poden ser determinantes.